Alguén vai pronunciando unha sílaba fría, unha mínima curva dun alfabeto efémero. Non digas que chegou a sombra. Foi unha sensación nunca verificada. Foi a consagración dun cántico sen forma. Non digas que chegou a sombra con labios exaltados. Alguén vai compartindo as horas limpas, os movimentos da noite. Non digas que chegou o tempo, o desvelo do outono que confirma o silencio, a floración que xeme e estremece. Non digas que chegou o tempo, cando acordan os labios un tremor de caléndulas. Distanciar este espacio dunha resposta dura, recuperar a música entregada á inocencia. Non digas que vai vindo a noite, se te lembras das longas avenidas nunha tarde do outono. Este poema chámase O reino de despois do diluvio. A súa autora é Luz Pozo Garza e este poema pertence ao Códice Calixtino. Eu son Candela Bermúdez López, de primeiro de bacharelato A. Hola, eu son Alfredo, de primeiro de bacharelato C, e vou ler un poema de Luz Pozo Garza, en concreto da súa obra Prometa Flor de Loto, o poema Das Illas Cíes, que di así. Nas cíes descubrimos a perixe das aves e a medida celeste onde reside a luz. Bañámonos nas ondas a compartir sulagos con dóciles palmípedas e con chiñes de nacre. Era o verán, chegaban ventos fríos do primeiro cuadrante, os ventos tersos do nordés. Con labios exaltados bicabasme nas tempas e querías que fora a raíña dos mares ou deslizabas verbas secretas nos oídos. Nos xogos inocentes debuxei no teu peito os signos da alegría. Despois gravei na area os símbolos da patria: espirais, caracolas, esvásticas solares. Cousas do paraíso. Naquelas actitudes oceánicas azul, azul delirio, tracei como remate un laberinto tácito para salvar o amor. Diego Campatato, de primeiro de bacharelato A. Poema Páxina Atlántica, de Luz Pozo Garza, para Xesús Alonso Montero. Minha aldea arredada no seu propio segredo, nin se perdeu o celme inxel do Beatusile. Pasei a contemplar tanta fidelidade. Vin burriños cargados de erva e de xestas vivas, alpendres que armonizan con aparellos rústicos, a humilde ferramenta trasnoitada, ou tal vez encetar o pan de cada día signándolle unha cruz por riba dun coitelo. Vin a camelia gaélica en vinhe a dir. A baixón dos trisqueles baixo rigor dos liques, e da chuvia insubmisa, vin pallozas e torques, e os míticos tesouros daquel reino de Tara, a cerimonia erótica do arado. Vin revelarse a santas na afinidade da morte. Todo se pode ler nesta páxina atlántica, na sustancia unitaria do narcisismo celta, na camelia gaélica, do xardín de vin e adir.